Se aínda somos galegos, é por obra e graza do idioma, dicía Castelao en 1944. Hoxe, as persoas galegofalantes son xa algo menos da metade da poboación. Este dato preocupante pode ser tamén unha oportunidade para repensarmos cara a onde imos e cara a onde queremos ir. Saímos á rúa, ao concello de Ames, un municipio que nas últimas 3 décadas triplicou a poboación, cunha taxa moi alta de xente nova e que naceu fora. En 2021, publícase o Mapa Sociolingüístico Escolar de Ames, froito dunha investigación da Real Academia Galega coa colaboración do Concello. Del tíranse datos tan significativos como que o galego é a lingua principal da metade das familias con crianzas en idade escolar. Pero só un de cada 10 rapaces e rapazas se declara galegofalante á saída do ensino obrigatorio. Neste contexto, e co obxectivo de frear esta tendencia, nace o programa Modo Galego, Actívao. E vos, antes falabades galego na casa? Eu falo galego desde moi pequeniña. Gústame moito esa lingua e axudar a que o resto das persoas tamén a falen. Eu tamén falaba galego, aínda que algunhas veces, ao ver que tanta xente falaba castelán, pois algunhas veces eu olvidábame e falaba castelán, pero a maior parte do tempo falo galego. Eu son unha persoa que eu solo falar castelán e esta experiencia axudoume a falar máis galego e agora a veces en casa tamén falo máis galego e aquí. Sobre todo as persoas que non falabades galego co tío na casa ou mesmo aquí, notastes algún cambio? O sea, cando chegabades a casa e estábamos aquí con modo galego, o galego seguía con vos ou... Eu cando chegaba a casa, pois falaba galego, pero algunha que outra palabra non... Eu antes non falaba tanto galego, pero agora co modo galego falo máis galego. Modo galego activo! O programa Modo Galego Activo é un proxecto de investigación e de intervención que desenvolvemos de maneira colaborativa entre a Real Academia Galega e o Concello de Ames, en o que tratamos de explorar mellores maneiras de dinamizar a lingua galega entre as novas xeracións. E isto foi un aspecto característico e un pouco distintivo do Modo Galego Activo porque a dinamización lingüística, digamos que hai unha tendencia a focalizala en etapas posteriores, primeiro porque se pensaba, ata o mapa sociolingüístico escolar tendías a pensar que o abandono da lingua familiar estaba relacionado coa adolescencia, coa integración no grupo de pares durante a adolescencia. Vimos que non, que é un proceso que comeza coa escolarización nos primeiros anos. Para min o prioritario é que os rapaces e rapazas galegofalantes permanezan no galego, desenvolvan as súas competencias lingüísticas e os seus coñecementos, a súa formación na súa propia lingua e que teñamos unha atracción, unha seducción para os que non son falantes. Entón, nese sentido, hai un marco que é efectivamente restritivo, pero tamén hai unha carencia do galego fora da aula. É dicir, que son un pouco tamén no que incide o modo galego activo. Eu engadiría tamén con un grau de consciencia, a maiores do que estamos falando, que coincido tamén, houbo un despertar nalgún alumnado sobre cal é a lingua que estou utilizando. Eu creo que moito do noso alumnado, sobre todo naquelas idades máis temperás, non é moi consciente da lingua, do código que utiliza. Simplemente o fai porque entende que todo o mundo fai así, entón como que vai nesa riada, pero non é consciente, non é unha escolla consciente e reflexionada de estou falando en castellano, estou falando en galego ou falo con tal persoa, sino que é como algo que se vai aprendendo nunha especie de código social. O modo galego, o proxecto que temos no Concello
que implica a máis xente, que implica a máis persoas, non? Mestres, Sí. Monitorado dos lúdicos, de bos días, de comedores, as familias a través das AMPAs, e ao final, aí, bueno, tecemos unha rede de traballar sobre o galego durante eses 21 días, ese mes. Estamos traballando cun colectivo de persoas do noso concello moi importante, non só centrándonos e focalizándonos nos nenos e nas nenas, sino tamén no sector que engloba todo eso dentro da educación. E dándolles protagonismo aos nenos tamén, porque son as nenas e os nenos os protagonistas deste programa, eles coas súas actividades, co seu cambio lingüístico, coa súa reflexión, que fan tamén coas familias e que nos envían tamén grabacións. Realmente o protagonismo neste caso, a acción fan a eles, non é que lles envíes un programa, que, bueno, unha mensaxe que calará ou non calará, son eles os que elaboran, pois, programas de dinamización entre eles, fan dobraxes, bueno, fan moitísimas cousas nas avaliacións que se fai, porque ademais é un programa que se avalía constantemente coa axuda do seminario, e a avaliación sempre é moi positiva e, cando menos, é algo moi importante para nós, que din que o pasan xenial durante as semanas do modo galego. E alguén quere contarlle en que consistiu un pouco, que foi o que estivemos facendo durante canto tempo durou, que cousas fixemos? O reto do modo galego durou 3 semanas e unha semana máis. E había varios retos. Cada día había un reto diferente e se o cumplías había un cartón que che daba unha pegatina por se cumpliras. E cando completabas o cartón de pegatinas había retos non. Compromisos. Unha recompensa. As nosas recompensas foron un día de tempo libre e un escape room. A mí gustanme estes retos un montón porque o meu color favorito é o azul e a bandeira de galego é azul. A min gustoume bastante o de tocar un instrumento con todo o mundo cantando o do galego. Pero e non lles queredes ensiñar como era? Falamos galego. O modo galego activo o que nos aportou é que ese foco colocámolo non tanto sobre aqueles elementos máis curriculares, máis educativos, máis de temario, por decirlo así nunha linguaxe máis clásica, sino que os colocamos naqueles elementos onde o alumnado ten acceso no seu día a día, como por exemplo, pois, son quen, a través das actividades do modo galego estou falando, son quen de facer unha dobraxe dun filme galego, pois en galego, como non, e vexo tamén que esa arte ten unha técnica e non teño por que estar sempre recibindo estímulos de outro código lingüístico, non? Sino que o galego tamén é válido. Eu creo que tamén é importante que atopemos maneiras de interpelar a distintos sectores sociais dunha maneira positiva cara ao galego. Evidentemente, moitas veces temos que dar mensaxes críticas, negativas, porque a situación é a que é, non podemos disfrazala, pero tamén é verdade que para estimular a xente temos que buscar o xeito de lanzar interpelacións en positivo, como acabas de por ti o exemplo. Temos que ser capaces de transmitir esa emoción que temos por o galego, entusiasmo, ese compromiso, pero como algo positivo, que ten problemas, que o desafío do galego, para o galego hai desafíos moi difíciles por diante, isto é verdade. Saber que és capaz de superar esas cousas tamén empodera. Modo galego activo! Falo galego porque quero, porque o modo galego activei. E que sucede coa mocidade? Coa chamada xeración Z, as que naceron logo dos anos 2000. A Real Academia Galega di que falan menos galego que as xeracións anteriores, pero tamén que teñen menos prexuízos ao respecto da lingua. A xeración Z é tamén a maior consumidora de TikTok, a principal plataforma de vídeos curtos gravados cun dispositivo móvil. De aí o proxecto Gale TikTokers.
De ubicación, entón poñémonos no sofá. Queres que me coloque eu aí e Veña. vemos enfoque? Vale. Non sei se me mola máis. Queres un lateral? Podes vir a opinarme? Non sei. A ver, sí. Ainda que ti non te ves. Vale, é un plano estándar. O sea, xa podería ser un sentado na silla e outro no curruncho de aí do sofá. Sí, o malo é as alturas, non? Prova a poñerte aí a ver que tal. A ver se vai parecer isto que estamos aquí no É que psicólogo. Así parece que te entrevisto, non? Volvemos ao plano simétrico, verdad? Eu vou poñer así, entonces. Pero no teu caso é rachar con roles de xénero. Exactamente, non veo divertido, no teu. Exacto. En plan, mira No que tía teu- tan segura. No teu é revolucionario, no meu é canónico. Absolutamente. Vale, ¿están conectados? Sí? Sí. Vale, ok. Inda por riba vai estar esta xente vendo como eres nefasto. Ridículo. de xogo, cuidado. Aquí te machaco, chaval. Veremos. Vale. Tú tes o grupo para mí. Pois a mí no que máis me gustou do Gale TikTokers, o que máis me chamou foi, claro, ao estar de xurado tuve a sorte de ver os vídeos que foron chegando, velos con atención, xulgalos. Chamoume moito a atención a cantidade de contidos e de cousas variadas que recompila e que anima un montón a xente a crear contido, porque ao final, vale, sábelo, ou escoitas a cifra de dicir de, pois presentáronse 40 vídeos, non sei que, pero unha vez que os ves dis, é que hai vídeos de cociña, vídeos de música, unha variedade moi chula para o contido en galego que fai falta. E sobre todo que tamén desas oportunidades que tes, non? De xuntarte con toda a xente que crea, esas oportunidades tamén para ter algo do que sentir fachenda, non? O sea, chegar ali, ter uns premios, poder estar, pois iso, con xente que admiras ou con xente que só podes ver unha ou dúas veces ao ano, e despois que se premien cousas tan guais e ter a oportunidade tamén de iso, de coñecer xente que comeza a crear, que por este tipo de iniciativas comeza e dá ese paso a crear, e despois xente xa tamén moi consolidada que presenta as súas candidaturas e dicir, joder, é que hai vídeos dunha calidade que é unha pasada, que eu creo que foi do que máis nos sorprendeu cando estábamos valorando. O feito de ver creadoras de contido en galego que xa estaban, por eso eu son tan pesada tamén co tema referentes, porque eu se non estuvera non iba a crear contido. Pois animou un pouco esa parte e logo tamén pois vía, sempre fui moi consumidora, moi nena de YouTube, absolutamente. Consúmome YouTube todo o tempo, teño de acompañante e vía rapazas chulísimas creando contido tal, de temas que me interesaba, pero notaba esa falta en galego. Decía, é que xusto esta carencia, oxalá houbera unha creadora neste sentido no galego tal. Fun coñecendo diferentes creadoras en galego que me iban cubrindo diferentes puntos, e logo dixen, oye, se probo eu a ser unha destas tías chulas. E por que non? No, O de tía chula xa o teño. Agora só me Vamos. queda que o sepa o resto, non? Gravalo na casa, exacto. Pois sí, e foi un pouco o que me animou, e a cousa de dicir de, pois hai que facer máis contido en galego e o galego ten que estar presente en moitos sitios, basicamente. No meu caso foi basicamente por saciar necesidades, quero dicir, eu ao final levo toda a miña vida querendo ser comunicador e despois sendo comunicador e pois iso chegou a pandemia que, ollo, bendita pandemia para os creadores, eu teño que dicilo, sobre todo en galego, eu creo que a maioría de xente comezou a animarse a raíz diso, bendita pandemia, neste caso en concreto, no resto non, obviamente, pero iso, foi como que chegou a pandemia, comecei a ver pois esa xente que comezaba a facer cousas, eu sentía esa necesidade de crear e sobre todo de comunicar e dixen, por que non? E dai un pouco xa, estábamos en proceso de desescalada, foi cando dixen, veña va, quero poñerme a facer vídeos, quero falar sobre música, que é a miña paixón, quero comunicar, que é a miña paixón, vou unir ambas e a ver que sae. E como non hai xente nova aínda falando de música en galego, pois en redes sociais, pois veña, pa adiante. E aí foi como un pouco como comezamos. Sí, non? Eu penso que é bastante resumido. Vais notando edición tras edición, nesta última que acaba de rematar hai uns meses,
pois víamos cada vídeo presentado era tan bo ou mellor co anterior, entón sí que notamos que aumentou moitísimo a calidade. Tamén supoño que a xente se está familiarizando máis coas novas tecnoloxías e que, bueno, pois saben manexar non só o teléfono para gravar, senón que son capaces de editar eses vídeos, de meterlle recursos, de que o certame tamén está sendo máis coñecido, entón pois a xente prepara as cousas con máis tempo, buscan mellor as localizacións e pensa mellor o que quere contar, porque é a súa maneira de querer contar. Nesta actividade, elas e eles son os protagonistas, fan o que queren facer, non se marcan temáticas, a temática é totalmente libre e tamén vemos que edición tras edición vaise diversificando os vídeos que nos chegan desde o deporte, o baile, a alimentación. É unha tarea complicada para o xurado, pola gran participación e pola calidade. A verdade é que se nota que ano tras ano, dende o 2020 que está isto funcionando, pois quedamos un pouco abrelladas da calidade dos vídeos. Incluso hasta os presentadores que están todos os días nas redes se sorprenden da calidade dos vídeos que vemos aí, como di Rosa, de todo tipo. Nesta última edición que recordo, unha persoa que facía doblaxe das películas de Disney, tiñamos vídeos de cociña, tiñamos vídeos de rapaces bailando, e a maiores dáselle a formación nos institutos para que salan dai vídeos de gran calidade, entonces unha maravilla. Adiviñando grupos de música en galego? Con preguntas de si e non. Do teu dúo favorito. Sí. Nós non estaríamos aquí se non fora porque o facemos en galego e sobre o noso. Quero dicir, nós se faláramos en xeral, se eu se falara en xeral de música, non estaría aquí, non tería a repercusión que podo chegar a ter, non teríamos esas oportunidades pois para presentar galas como presentamos, para cobrar de accións por un lado, de empresas por outro lado, de artistas que nos gustan. Obviamente é un factor diferencial e un factor tamén de éxito. Sí, ¿no? E de conexión incluso, de vas conectar o que decías, pois vai haber xente disposta a pagar polo teu contido en galego porque está en galego, moitas veces. E porque falas do que falas. Hai canteira, e cada vez máis, verdade? E cada vez mellor. E cada vez mellor, exactamente. É que eu vexo a xente que de repente, digo, levan 6 meses e van arrasando. E digo, así é que dá gusto, Sí. É que dá gusto. Co que custou no seu día e o ven encamiñados que van todos os códigos de redes, todo ese traballo de edición, de grabación, ou seja, é xente super profesional, pero porque tamén é xente que xa medrou e foi interiorizando todos este tipo de códigos. Absolutamente. Fasme pensar en esa xente vendo o noso contido e dicindo, pero que hacen estos viejos? O sea, no, como chegaron a ter éxito esta xente con esa forma de falar, con esa forma de editar? No, con ese micrófono posto nun tenedor. Mira, claro, somos un pouco abuelo cebolleta aquí, sabes? En plan de, falamos de antaño aí, cando todo era matorrada. As persoas que prefiren ler en galego apenas chegan ao 4%, segundo os últimos datos do Barómetro de Hábitos de Lectura e Compra de Libros, razón pola que o impulso da creación literaria a través de certames locais segue a ser de alta importancia para a dinamización lingüística. No caso de Ames, levan apostando por esta iniciativa desde o 2003. Eu vou ler 2 fragmentos do meu poema Axiomas. Todas as poetas van a Nova York. Pulsionei a derrota nas estrelas ao admirar a autolesión cristal da pel materna e coñecer a atrocidade do soño americano. Medranme edificios nos ollos ca colonización da idea.
Entre poeta e puta as vogais xogan o prestixio. Queimáronme na man cunha cabicha por fumar as agochadas. Desde aquela, sempre á vista, prendo calquera cousa con forma de cigarro, ca esperanza dunha queimadura inmensa no que son. De pequena era unha nena que lle gustaba moito ler, moi rápido descubrín ese mundo, entón eu creo que se che gusta ler, pois que de maneira moi natural comezas a intentar escribir as túas cousas e a verdade tiven moita sorte coa miña familia porque sempre alentaron pois moito que eu lese, que escribise, que tivese esa oportunidade, despois pois máis adiante que presentase as cousas que escribía os certames literarios, entón ao final é algo que se vai dando, ¿no? Dunha maneira bastante natural. Igual que, por exemplo, para min, pues, primeiro escribir contos era algo moito máis natural que escribir poesía, e despois, pues, cando descubres a poesía, pues, dis, guau, e se probase un día escribir un teatro, no? Cousas así que son como, bueno, un pouco o camiño máis convencional. Pois o meu caso é bastante parecido, eu sempre estive rodeada de libros, meu pai, bueno, traballa como pintor e ilustrador, miña nai era encuadernadora artesanal, entón sempre me animaban pois, a escribir, a debuxar, facía como pequenos fanzines, grapandos. E si que empecé polo conto, pero agora que me dedico á poesía, botando a vista atrás e atopando textos que facía de pequena, atopo cousas con rima, por exemplo, que diga, mira, eu non sabía o que era poesía, pero a poesía xa estaba aí, non? Pero eu creo que os certames que xogan un papel moi importante, sobre todo cando son en etapa escolar, infantil e juvenil, porque nese momento ti como rapaza estás como descubrindo novas maneiras de expresarte e despois, pois claro, pois xa na idade adulta creo que tamén son unha porta moi boa para poder publicar. Ao final hai como tres partes positivas non de acadar un premio, tanto cando estás comezando como cando estás máis avanzada a túa carreira literaria ou que sexa. Por unha parte tes ese recoñecemento e entrar a formar parte dunha xenealoxía de autoras que seguramente pois son admiradas ou que teñen pois iso, ese recoñecemento. Por outra, poder ver a túa obra en papel e logo por unha terceira parte a dotación económica, non? Que creo que aí tamén conta moito que a veces a hora de promocionar e da recepción que teñen os certames non se poden ver como algo finalista, pois no sentido de eu escribín un texto e como premio teño isto, non é máis como unha oportunidade, a ti estanche dando unhas ferramentas tanto de difusión como de cartos para que teñas máis tempo e máis oportunidades de escribir, non? E de expandir a túa obra. E o que dices das autoras admiradas estaba así recopilando e a verdade é que tamén é moi bonito. Cando vas medrando, no? E de repente atopas un libro de cando eras máis pequena dun certame literario e dis, wow, pero fíxate, neste libro está este escritor, esta escritora que agora admiro tanto, sí, non? Eu a ti, admirárate como música e non sabía que gañaras este premio e agora como que temos iso en común. Certame literario daqui do Concello de Ames, que imos agora mesmo pola 22ª edición, posiblemente sexa a actividade máis veterana do Departamento de Normalización Lingüística, é agora mesmo xa unha convocatoria estable e de aí a importancia tamén que ten o certame en todo o país. Intenta tamén de alguna maneira visibilizar a través da figura das persoas que forman parte do xurado, que sempre son persoas relevantes no ámbito literario, con certa relación, intentamos que sexan veciñas ou veciños do Concello de Ames, que aquí temos unha canteira enorme, ou que teñan algunha relación co Concello. A importancia desas persoas, a visibilidade desas persoas tamén lle dá visibilidade ao certame, e que os meus textos pois vayan ser lidos cando menos e valorados por xente coñecida, por escritores xa con sona, pois tamén é un incentivo para que a xente se siga presentando. E habendo incluso no xurado moitas veces, están participando no xurado membros que foron anteriormente premiados e participaron con anterioridade escribindo os seus textos e que en algúns casos non eran coñecidos, eran anónimos e hoxe en día, pois, como teñen un prestixio xa e están publicando textos en Galicia. O certame literario é un claro exemplo de que a xente que participa, os autores e as autoras que participan, non o fan polos cartos.
porque creo que o premio maior son 300 euros. Non o fan polos cartos. O fan, bueno, porque lles gusta escribir en galego e porque ten un prestixio xa. Eu vou ler o final dun relato titulado Nave de Lata, de María Maroño, que gañou o primeiro premio de narrativa na segunda categoría o ano que estiven de xurado no certame de Ames, porque xusto aquí coñecín a María e unha persoa que dende ese momento pois nos acompaña moito. Estou farta da xente, da vida, da sociedade, de ir en transporte público e fixarme en todos e todas. A xente pensa que a nosa sociedade é perfecta. Gran erro. Queda moito por mellorar. Non todos baixamos alegres do tren. Hai algunhas persoas que non collen o tren para comezar unha nova vida ou mantela, senón para quitar a que teñen. Maldigo o inventor da nave de lata, que o ve todo, pero non ten boca nin beizos. Pero maldigo tamén a vida humana, por calalo todo tendo boca e podendo falar. Cada vez son máis as empresas conscientes de que o uso do galego é unha oportunidade para o seu negocio, que ven a lingua como unha marca de calidade, de diferenciación e de identidade que suma valores positivos á súa oferta comercial. Así é que no 2018 créase o premio Lingua e Empresa. O galardón promove que os negocios se animen a dar o salto ao galego e tamén recoñece e visibiliza a quen xa usa con normalidade a nosa lingua. O galego forma parte de Tolemia, dende o minuto 1. Si, sempre foi a idea, De feito, os vídeos ou tal, moita xente dicíanos igual era mellor facelos en castelán para ter máis... Non, eu vou seguir facendo en galego, en algún momento, se fai falta, pois que se subtitulen por debaixo e punto. É que aquí é un espacio seguro, a xente xéntese cómoda, ven a pasar un rato, hoxe non teño ganas de coser, veño tomar o café. É un sitio para... Nos dicimos moitas veces que aparte de ensinar a coser tamén facemos terapia coa xente, a coses, pero tamén socializas. Hai unha señora o sábado que veo e dixo ai non, eu hoxe necesitaba salir de casa, este é o meu espacio, veño tomar o café, hoxe non quero coser. Toma café, muller, queres un cacho de bizcocho? Pois tamén. Sempre estamos aquí con boas merendas tamén. Si, aquí é imposible estar a dieta. Si, eu engordei 7 kilos o ano pasado. Premio de Lingua de Empresa, a min... Este ano, por exemplo, gañamos tamén o do terceiro posto de escaparate de Nadal, pero a min fíxome máis ilusión o de Lingua de Empresa, porque como que... Ela tamén o traballa moito máis en redes... mola máis, sinceramente, a min mola máis o de Lingua de Empresa que o de... Celebrámoslo como unha final da Champions. Tal cual, no, sí, a ver... As alumnas todas, a ver o premio, a ver o premio. E que a min resulta moi satisfactorio ver que... Pois iso, que lle damos uso ao galego e que ten recompensa, por dicilo de alguna forma. Quitando xa a parte de que está genial, que haxa un premio económico, a min molame máis o recoñecemento, que se recoñeza que estamos empregando o galego e que se lle debe visibilidade. E a min eso pois dame así... Súbeme así, as mariposiñas no estómago. En vez de porque hai xente que che di é que se o fixeredes en castelán igual chegabades a máis xente. Non, chegamos a... O sea, ojalá haxa un momento no que haxa que poñer subtítulos en varios idiomas, pero chegamos a xente que nos entende, que entende o noso falar, a nosa forma de velo, que se ri con nós, que participa en todo. Despois hai xente que se sinte moi cómoda aquí falando galego, porque hai xente que se quedou con aquela percepción de que o castelán era máis, e ao mellor van ao médico. Sí, por exemplo, isto é un exemplo, e intentan falar o castelán ou van á farmacia, é como que, ao mellor o farmacéutico está falando en galego, pero eles como que intentan falar o castelán. En cambio aquí, como que a xente está moi, eu non noto que, o sea, a xente ben tranquila, fala o ben, non hai ningún problema.
Lingua empresa para chegar aos comerciantes, ás empresas locais de Ames, que se den conta de que facer o seu traballo diario, a súa publicidade, as súas escritos, todo o traballo que podan facer, dependendo cal sea a empresa, que lle vai aportar unha calidade, que non lle vai a restar, sobre todo, e forma parte, ao final de todo isto que facemos en normalización e que facemos de defensa do galego para ir chegando a todos os ámbitos. Destacar tamén que neste programa tamén colaboran as asociacións empresariais do Concello, as tres que temos, Milladoiro, dúas de Milladoiro e a de Xea, que é de Milladoiro de Bertamirán, é importante tamén ter a súa colaboración, e que eles tamén fagan os seus traballos en galego. O premio ten como dúas categorías, unha é para empresas con uso consolidado, que levan máis de 2 anos a empresa funcionando e que leva usando o galego desde xeito consolidado, desde hai moito tempo, e hai outra categoría para nós moi importante que son para empresas de nova creación. Entón, aí é importantísimo o papel do outro departamento, do Departamento de Promoción Económica, que é onde se vai asesorar moita xente que está pensando en emprender aquí no Concello, en montar algún tipo de negocio. Estamos moi contentos porque as novas empresas que veñen a Ames emprenden en galego e aparte deso falan o galego e cada vez no concurso nos premios Lingua Empresa temos máis participantes de nova creación e para iso é moi importante porque ti que veñas a Ames e apostes polo galego tanto falando no teu día a día como nas redes sociales como na túa páxina web a verdade é que lle dá un valor añadido. Temos que decir que, en Ames, como decimos sempre, témolo todo, e temos grandes empresas que veñen a apostar por Ames. Cada vez teño que decir que abren máis comercios, hostelería, e que eles falen galego todos os días no seu comercio ou na súa empresa. E a verdade é que sí que estou vendo, eu compro en Ames, e así que cando chegas a un comercio e che falan en galego, a verdade é que é moi bonito. Desde un comenzo sempre o enfocamos desde a temática do galego porque foi na lingua na que realmente nós nos criamos. Decidimos extrapolalo ao noso día a día no traballo porque realmente é onde nos sentimos máis cómodos, por así dicirlo. Si que hai moita xente que non é daqui e non entende o galego, inténtase explicar de outra maneira, pero a maior parte da xente... Incluso sentimos o contrario, que moita xente xa nos entra falando o castelán cando ti notas que a persona fala galego no seu día a día. Falas galego, cambian o galego e quedase con unha cara como agradecendo, estaba mellor moi castelinizado todo o sector do comercio en xeral e así a xente que usamos o galego decimos vamos a poñelo visible. Tamén a cartelería son cartelerías que veñen xa enviadas polos propios proveedores moitas veces. Entón, claro, faise, neste caso, faise en castelán, porque, é común a todo o territorio. Que se facemos, a modo título personal, ese sí que son xa feitos por nós e para nós. Está moi ben o Concello de Ames de que fai un montón de, Sí, de campañas, de iniciativas, así, para fomentar un poquinho certas cousas. E dicemos, vamos a presentarnos a isto, que me parece que entre o nome e todo o que nós podemos facilitar en galego, hai aí opcións e tal, e foi presentar a... que supuxo, un orgullo, a verdad, é unha motivación para seguir facendo o uso do galego, intentar que, polo menos, os comercios que falen en galego para que esa xente se dé conta de que tamén se pode comunicar en galego. Con investigación, planificación e accións, traballar a prol do galego desde o ámbito local é posible. Trátase dun camiño por percorrer no que cada unha de nós, desde os nosos concellos, temos moito que tecer e moito que dicir.
temos que defender a lingua, porque parte de nós. Usa o galego, se non o usas, perdes. Queremos que vos enteredes de que o galego é moi importante. Convido a todos e a todas a que vivamos en galego. O galego é a nosa lingua, non a perdamos. E só depende de nós o cariño que lle demostremos coidando e divulgando. Activade o modo galego. Falar galego é o noso dereito e os dereitos non só hai que protexelos, senón que tamén hai que facer uso deles. Defendo a nosa lingua porque parte da nosa identidade presente, pasada e futura. Remato isto animando a usar o galego basicamente porque é unha lingua útil.